Ricardo foi profesor en Ribeira. Non sei se empezaste en 74, 75, bueno, eu sei que vim para aquí no 76. Vou dicir unha cousa que a mellor hoxe parece unha cousa moi sencilla, non? Pero unha das primeiras cousas que onde Ricardo que falaba de conxuntos galegos e era criticado o conxunto galego, a pensar que se debe chamar así, que se debe chamar así, non era unha cousa tan extraña. E quero dicir eso porque tanto un libro como outro están un pouco así criticados por unha certa forma de entender o ensino hoxe, e había que resaltar que non é unha persona que quere criticar a enseñanza ou que este, como digo, en sitios con sabor de nostalgia,